Desde hai case un século, Casa Benedicto sobresae entre os lousados de Navia de Suarna. Esta singular edificación de estilo modernista uniu a un grupo de veciños a favor da súa conservación ante o plan do Concello de tirala abaixo. Leva sendo o noso faro, a nosa guía durante 100 anos, os nosos abuelos, os nosos pais, nosotros, e queremos deixarlo aos nosos fillos, queremos deixarlo aos descendentes. Non sei por que se lle quitou a protección a esta casa, que é unha casa pues, de principios do século XX, e se deixa caer cando forma parte do noso patrimonio e é absolutamente singular, é algo que nos distingue. Aos seus 91 anos, José lembra que durante case medio século Casa Benedicto foi xastrería da que aínda se conserva un vello rótulo. Non quero que a destruyan, que a restauren, eso xa, porque é un símbolo así no pueblo ver esta casa así tan pequeniña, tan alta, que ten esas galerías así. O Concello pretende ampliar a praza desta vila da montaña luguesa. O alcalde asegura que o derrubamento está previsto desde hai 20 anos nun convenio coa Deputación. É un coste moi alto. O arreglala, pois despois non ten unha función de interés público para os veciños e as veciñas do Concello de Navia, entonces ese é o sistema. Nosotros non é ningún capricho de tirala ou de arreglala, non, buscouse aquilo que no seu día nos parece mellor para os intereses de toda a población. Os veciños crearon unha asociación para protexer Casa Benedicto. Aseguran que a opinión mayoritaria é a favor de conservala. A gran maioría, por dicir un 90% da xente, está a favor de salvar a casa. O convenio de derribo da casa exactamente igual que se fai, se desfai. A cuestión é ter a voluntad, ir falar ca Diputación e dicir, bueno, pois vamos a reconsiderar isto. Entenden que un inmoble como este, coa axuda doutras administracións, ten múltiples posibilidades de uso público.